Se cometeron moitos erros no pasado, onde o único obxectivo era crear espacios para os vehículos. E eso ten que cambiar, porque eso beneficia, en primeiro lugar, aos peóns, ás persoas, pero tamén moito a economía, pero moito tamén, porque permite facer espacios máis amables, permite que se poida facer unha mellor prestación de servicios, permite que os negocios poidan tamén ter espacios no espacio público, aire libre, moito máis nesta situación de pandemia, onde descubrimos que as cousas que estamos tendo que facer agora deben quedar para sempre, e, polo tanto, este tipo de actuacións son transformadoras. Fai uns anos reformamos o Parque Infantil de Confín, que hoxendía é un centro social de reunión de todas as edades, con un parque para os máis pequenos, para os adolescentes, para practicar deporte, para a calistenia, e que ahora vamos a completar tamén para os maiores e para as persoas con mobilidade reducida. E, ademais, o complementamos con esta actuación, unha actuación que nos leva 640.000 euros de proxecto, que fai, que permite desdoblar os carriles, que permite facer unha acera de 4 metros en algún tramo de 4 metros e medio, cando antes había tramos de 80 centímetros de ancho onde a xente non podía camiñar. Tiña que baixar cos carrillos pola estrada para poder circular.